supoño que ten que ver coa canteira, non Sí, sei. a canteira fixeron toda aquí, que hai que por abaixo que se corta. E esta é, contame que é. Este é o Antecastro, todo por aquí. E este, digamos, é onde dá os seus rádaros o positivo. Toda esta zona exterior, que se pensaba que era xa fora do castro, pero hai estructuras. Estamos identificando estructuras. E aquí fijísimo que hai estructuras aquí dentro. Vamos, aquí xógome E aquí é o que faga falta. onde estaba en teoría o dolmen gigantes, bueno, que eran tres pedras que facían un hueco. Aquí. Todo o que dicen, ¿no? Entonces, como entraban aí, e a máquina para moer aí, esa dinamitaron o primeiro día. Que os buratos aí que era tamén da canteira que se usaba de vertadeiro. Na canteira había unha canela que fixeron, e ali había outra que tamén le fixeron, pero a canteira a maior parte é... Pero a canteira que é de agora ou era de antes? Os anos 60, foi non foi os anos 60, cando se construiu a carretera. Ah, vale, vale, xa entendo logo. O 65, 66... Mira, este é o hueco da canteira. Martiño, pois aí cando fixeron a canteira tiveron que saber lir moitos restos, non? Os atestados da Guardia Civil, daquelas, identificaban, non sei se os liches, non sei se os mandei, a espada é unha especie de ariños como de ouro. Unha dreta e foi donde salía a espada, digamos, disparada co dinamita. Por lo que dicen, eu tiña 4 ou 5 anos. E esta zona, con garras non funcionan as rotadas. E a tanda que iba para baixo ele quedou, porque non había entón, a que se escapaba, ele quedou. E botaron todo firme desde Arguístolas hasta arriba, a carretera. E mira se ten firme que non se moveu desde entón. Vais a residir abaixo, Martín, as menos interesantes. Simbólicamente moi potente polo tema da espada e para poder contar isto. Pensando nunha musealización do sitio é o lugar ideal pois, para colocar un panel que explique eso, incluso pois, ligado a un QR co vídeo e estas cousas, aí sí. A espada, digo vos en que comentaron ali. Da espada? No. Aquí é onde aparece a rocha que decía que estaba aí a rocha que en forma de gol. A parte de arriba. Logo a C por abaixo sería exactamente. Sería o lugar onde buscar antigüidades. E se hai ocupación da idade do bronce asociado a espada, sería estar aquí. E a entrada onde dices que estaba? Por... Abaixo, abaixo. No, pero o muro que fixeron por aí. Ah, si, ahora ímolo a ver, Ah, na punta da mesita. Sartén, os mismos da sartén da casa. Claro, ese antrópico, este sí. Ese non é claro. Tengo unha rapaza especialista en petroglifos. Sí. Non sei facer unhas fotos para mandarlle unhas rapazas que son unha asociación que se chama Rula. A Rula, sí, de Pontevedra. Xusto, pois Tamara, chamase. Pedra xusto no interior da muralla. Ven marcando todo este límite de aquí e toda esa liña de aí. E normalmente as murallas na parte superior había un paseo de ronda. Entonces habían palizadas de madeira e normalmente este tipo de buratos de poste están asociados, no caso de que sexa a continuidade da muralla, a propia continuidade. É dicir, aquí hai un poste e probablemente a muralla continuaría por aí.
Esto está completamente alterado, es decir, este acceso altera por completo a liña, entonces habría que ver como continúa ou non continúa. Tamén pode acontecer unha cousa, e é que en época romana, é dicir, eso, claro, estou falando da idade do ferro, pero pode acontecer que en época romana xa inhabiliten este foso, pois eso que os romanos daba igual a defensa, inhabiliten isto e podan abrir un acceso por aquí eles mesmos, e claro, eso, se non se